concierto pois vamos ter que botar man das terras de Tribes. Por lo tanto, un forte aplauso para Gutiérrez Álvaro. Vamos botar dúas, improvisión e parrafeos. Que dicir delas? Pois parrafeos eran os antigos cantos a capela que se cantaban pois ben nas horas de traballo, nas actividades de vida cotiá. Que dicir tamén de improvisión? Como vedes, este é un novo proxecto que, a parte de estar baseado na nosa música, da música que sempre fixemos, que é a música tradicional, pois tamén ten algo de novo. Tamén pois incluímos o noso propio gusto. Evidentemente, cando un compón unha peza ou quere porlle o seu corazonciño nela, pois todo moitas veces comeza por notas soltas, por moitas improvisacións. Pasando o tempo, pois esas improvisacións acaban collendo forma, acaban collendo corpo, entón pois acaban sendo xa unha peza montada en un tema. Surxe aí unha explosión, unha improvisión. Por lo tanto, as nosas seguintes pezas que imos tocar agora, improvisión e parrafeos.